Somos norte, somos mil voces, somos regato que sempre a zoar, fronte aos rayos e as tempestades, somos alondra que sempre a voar, somos lume, somos faísca, somos as lapas que danzan no ar, somos ecos na voz do vento, fillos da terra, do monte do mar. Da terra e do mar, esa canción que asubía o vento, paso firme como un furacán, unha voz que repica no tempo. Somos os fillos da terra e do mar, esa canción que asubía o vento, paso firme como un furacán, unha voz. Somos norte, somos mil voces, somos regato que sempre a zoar, fronte aos rayos e as tempestades, somos alondra que sempre a voar, somos lume, somos faísca, somos as lapas que danzan no ar, somos ecos na voz do vento, fillos da terra, do monte do mar. Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros
Arenteiro. Bueno, moi benvidos, e que non escoitaba aí a introdución, ten a posta aí Darío, eu non a escoitaba, entonces non sabía se había acabado perfectamente. Bueno, pois nada, estamos aquí non outro luns máis, senón outra semana máis, hoxe cambiamos a mércores, e, bueno, como podedes ver, pois, sen máis preámbulos, presento vos a Gonco, despois duns meses desaparecido, pois aquí volve a estar con nos. Que tal, como estás, Gonco? ¿Qué pasa, chavales? Pues nada, un placer estar, aunque sea para este cierre de temporada. Hacemos un alto en el camino en esta baja de paternidad para comentar la actualidad. Y nada, lo dicho, con ganas del programa, que seguro que hay mucho que contar. Así que nada. Pois sí, claro que hai moito que contar, a tempada xa rematou, non en todas as competicións, pero bueno, esta semana sí que foi axitada en clave Club Deportivo Arenteiro, e bueno, aparte do que viñamos a facer hoxe, que era un pouco despedir a tempada, pois temos máis cousas que contarvos, e tamén, sen dilación ninguna, pois xa imos presentar o convidado que temos hoxe, que bueno, queríamos, despois de toda esta marabunta de novas, queríamos falar pois un ratiño con el, sacarlle uns minutiños, e aquí está con nós pois o director xeral de Club Deportivo Arenteiro, Xío da Pega. Todo ben, aquí todo ben, véseche perfectamente. Creo que sí. Bueno, non sei se déixame ver se Darío, espera, non. Darío, pasaches má transición aí? É que non. Vale. Ahora sí. No Ahora podía sí ser de que otra manera. ahora sí que aparecen as imaxes de ese Perfecto, Xío. perfecto. Xa me parecía a min que non aparecía, pero bueno, nada. Exactamente, sí, Así que toda a son razón. cousas do directo, non pasa nada. Exacto. Bueno, que tal? Como estás, Uxío? Como Moi ben. como vai Bueno, todo? pois bueno, levando o día como se pode levar. Xa van máis de 24 horas despois bueno, pois da noticia que levamos onte, triste, pero tamén moi feliz polo que lle pode acontecer a Álex, e bueno, pois evidentemente traballando moito para o peche do ano fiscal, porque, bueno, recordemos que o deportivo xa comeza, pero o fiscal remata o 30 de xuño, Ujú. e axudando moito no que se poida. Sí, digamos que traballo desta tempada, aínda que o Deportivo xa rematou, aínda queda por facer, é moi importante, non? Sí, sobre todo, bueno, coa perspectiva que temos da conversión á Sociedade Anónima Deportiva. Xa sabemos que moitas das entidades deportivas en España, en vez de pues, facer un ano fiscal natural, fan o ano de 1 de xulio a 30 de xuño, e rematalo ben para que a auditoría sexa todo o mellor posible para o clube, pois vai a facilitar esa conversión, sen lugar a dudas. E antes de volver ao tema das artes, xa che vai seguir tamén preguntando Gonzalo, un pouco por poñernos en contexto de tempos, cando se entera o director xeral, ti Uxío de Club Deportivo Arenteiro, que Álex Vázquez pois xa non vai continuar como director deportivo do mesmo? Pois, máis que por tempos ou en que momento me enterei, a ver, Álex e eu se fixemos algo ben entre os dous, a relación que mantivemos durante todo o ano, pois foi ter unha conversa constante, axudarnos, apoiarnos, el, pois no seu primeiro tramo no clube tiña pois unha figura moi importante como foi Fran para apoiarse nel. No segundo tramo tivo a Javi, e neste terceiro pois me tiña a mí para tirar del nos momentos nos que necesitase un apoio, unha forella para escoitar, e evidentemente unha boca para dar consellos. No momento no que rematou a tempada, aconsellei evidentemente que se tomara uns días para el, que non pensara en nada, que disfrutara un pouco da situación, que estábamos outra vez en primeira red. Álex é unha persona moi sentida, a verdade que sinte moito pois, o fútbol e o Arenteiro en concreto, pero bueno, tomou esos días, e a determinación
eu penso que non foi máis aló da fin de semana. É dicir, el non é que tivese medo a deixar o Clube Deportivo Anteiro, o que sí que tiña medo era a deixalo mal. Bueno, tanto Presi como eu lle persuadimos para convencelo de que non era eso, que el tiña que mirar tamén por el, polo seu benestar, que 5 anos aquí son moi duros porque realmente hai momentos nos que te sintes bastante solo e nunha situación pois un pouco desamparada dentro desta categoría. Bueno, tamén dicirlle que evidentemente isto sen el sigue o seu curso. Non estará el, entrará outro, non estará Argimiro, entrará outro, non estarei eu, entrará outro. O bon é que o que entre manteña esa filosofía de clube. Bueno, continúa ti, Gonzalo. Sí, por seguir, ¿no? Con ese capítulo de salidas. Hoy nos enterábamos también de la salida del míster y de su staff. Y también nos preguntábamos, ¿no? En el sentido de esta decisión viene de parte del míster, viene de parte de Alex, de no, para no condicionar la próxima confección, o quién toma un poco esta decisión. Yo creo que el rumbo de la segunda vuelta. No creo ni que Alex haya hablado con Raúl, con Juan Pablo y Lechu. No creo ni que Raúl, en cuanto a esto, es decir, me consta que han mantenido conversaciones, han mantenido risas, han mantenido comidas, cenas en estos momentos. No creo que ambas partes cerraron el capítulo porque sufrimos mucho los últimos 3 meses y fue una situación que yo desde fuera, sin llevar lo deportivo, me costaba sostener y imagínate ser el entrenador o formar parte del cuerpo técnico o ser el director deportivo y ver que no cierras la temporada y hasta el último partido no eres capaz de conseguir el objetivo. ¿Crees que es como una crónica de una, no de una muerte anunciada, sino de una fecha de caducidad puesta, ¿no? Por así decirlo, ¿no? Ya quizás antes de que acabase la temporada. Era algo que iba a pasar sí o sí, independientemente de lo que pasara con Alex o de lo que... Pues mira, voy a ser sincero. Yo creo que si la segunda vuelta que llega a hacer el club es la primera, es decir, se invierten las vueltas, ahora mismo Raúl Jardiel seguramente no quisiera renovar en el Arenteiro y estaría en un equipo de segunda división o de primera ref, de los de arriba, estilo Ponferradina como Javi el año pasado. Y de ser así, pues la opción de renovar el Arenteiro tampoco la puede, igual la contempla pues porque no acaba él tampoco convencido de que este es el proyecto en el que puede crecer. Porque lo que se ha visto en estos últimos 3 meses, pues evidentemente es agotador. Es un constante darse con la cabeza con un muro y eso realmente pues agota y que no solo Raúl, sino las familias que acompañan a este cuerpo técnico y a Raúl. Y bueno, que evidentemente pues todo el derecho del mundo a volver a casa y coger fuerzas. Antes de que se queres preguntarlle algo máis tamén, Gonzalo, seguindo un pouco con este tema, non quero ser pesado con elo tampouco, a mí sorprende moito hoxe o anuncio da oficialidade polo simple motivo de que cando tivemos en roda de prensa e preguntamos por este punto, ele comentaba un pouco que hasta que non houbera a figura de director deportivo, este tipo de decisións como que iban a agardar, non? Entonces, pois, sorprende un pouco a parroquia arenteirista que un día despois desta marcha de Alex Vázquez pois se faga oficial a non continuidade de Raúl Jardiel. Persoalmente, a figura de dirección deportiva no Arenteiro é fundamental. O Arenteiro necesita alguén que sexa capaz de levar, coordinar esta estructura, porque deportivamente é polo que se mantén este clube. Recordemos que militamos na primeira ref, xa dispoñemos de presupostos elevados e directamente pois, os resultados deportivos van co análise do clube económicamente. A situación de que Raúl Jardiel e o seu corpo técnico non sigan, se non hai director deportivo a día de hoxe, pois hai que entender sobre liñas que nin Raúl Jardiel quere seguir, nin que a entidade do Clube Deportivo Arenteiro sin director deportivo
lle ofreceu a continuidade. Gonzalo, queres preguntarlle algunha cousiña máis? Sí, no, o sea, yo ya por si quieres saltar un poco, ¿no? Al final al grueso de esta entrevista, más que hablar nosotros, escucharte, ¿no? Cuéntanos un poquito, este verano es un verano atípico, es un verano salida de una figura como es Alex, ¿no? Que era el que daba, lo acabas de plantear tú, esa estabilidad a nivel deportivo, ¿no? Que todo lo demás se podía mover, pero a nivel deportivo tenías ahí una figura de estabilidad. Está también el tema de la SAZ y de fondo, de una nueva propiedad. Entonces, bueno, si nos puedes contar un poquito, este verano, ¿cuáles van a ser un poco las líneas maestras? La potencial nueva propiedad va a tener capacidad de decisión. Vais a ser tú, Argimiro, Xan, los que toméis las decisiones hasta ese momento. Un poco, no sé si nos puedes plantear una hoja de ruta, entiendo que Sí, con matices y lo que puedas no, contar, pero te puedo contar todo lo que a la figura del director general le concierne. Yo ahora tengo, es decir, la necesidad imperiosa de que a 30 de junio el club tenga deuda cero, de que pueda inscribir a todos los futbolistas, de que todas las garantías que se le pueden ofrecer de un presupuesto al director deportivo se vayan a cumplir para la siguiente temporada. Y una vez el director general consiga eso, pues será el director deportivo el que tenga que confeccionar la plantilla para competir el año que viene y que el Club Deportivo Arenteiro también tome la decisión de qué vías seguir llevando. Entendemos a día de hoy que hay pues un grupo no, es decir, una gente muy interesada en invertir en el Club Deportivo Arenteiro. Esta gente, hasta que se convierta en sociedad anónima deportiva, no serán ni capitalistas ni no capitalistas. Entendemos que esa conversión es necesaria para que puedan tomar ciertas decisiones. Sí que hay que hacer un proceso de incorporación, sí que hay que ir empapando a esta gente de lo que es Carballiño. Sería un error no integrar a nadie y cogerlos en 6 meses y que se hagan cargo de un club sin conocer nada del pueblo ni del club. Pero lo que está claro es que si la idea del año pasado del Club Deportivo Arenteiro, sabiendo los apoyos que podía haber tenido de gente del pueblo, era profesionalizar el club, pues igual hay que hacer un cambio de estrategia, hay que volver a pensar, hay que volver a plantearse un presupuesto y creo que es primordial la gente que vaya a estar mandando dentro del Club Deportivo Arenteiro que tengan una reunión y que enfoquen la dirección. Pero a partir del 1 de julio. Ahora, la única dirección es cerrar el capítulo de pagos con todos los proveedores. Joder, gente que entiende la situación del club, que ha esperado varios meses a cobrar pues, sus facturas, gente que ha estado al pie del cañón en situaciones. Yo creo que todo eso hay que darle mucha importancia, no hay que pensar que se ha acabado, no, hay que pelear para que todo se pueda realizar y pararse a pensar y decir cuál es la ruta a seguir. Sabemos que el año pasado la ruta a seguir era una profesionalización del club. Vale, ya se ha conseguido el primer paso, que es una SAD. Realmente lo que confecciona el club necesita esta capacidad, necesita esta potencialización. Necesitamos esta figura, no la necesitamos. Eso hay que pararse a pensar y decidirlo, porque una partida grande del presupuesto, ya sabéis que es la capacidad humana que puede integrar un club y evidentemente es primordial. Bueno, falando sobre isto, xa un pouco para rematar, que tampouco che queremos quitar xa máis tempo, que tes moito traballo, sabémoslo ben, por facer. Onte escoitando un pouco a Argimiro na Radio Galega, cando lle preguntaban por este tema dos arribas e demais, porque, bueno, é inevitable que o run nestas últimas datas pois se está acentuando cada vez máis, non? Preguntabanlle polo tema deportivo, se a presidencia, non, a actual directiva iba a tomar as decisións deportivas, e el comentaba que sí ao respecto, pero un pouco evidentemente consensuando e mostrándolle, bueno, máis que consensuar, mostrándolle sempre os pasos a seguir a familia Rivas neste caso. Entonces, non sei hasta que punto, é dicir, vos tomades as decisións deportivas, pero hasta que punto que plantexades certos aspectos a estes inversores, non? É dicir,
que decisións son as que vos non podedes tomar, por así decirlo? Yo creo que podemos tomar todas las decisiones. Es decir, yo creo no, vamos a tomar todas las decisiones, pero es que esto no es un club normal. Esto es el Club Deportivo Arenteiro y desde que yo conozco Club Deportivo Arenteiro las cosas se han hecho desde la buena fe, desde integrar a la gente, desde darle capacidad de estar incluidos a todo el mundo, que todo el mundo tenga su espacio, que cualquier pyme o pequeña empresa autónomo tenga también su espacio en el club. Pues, por tanto, lo que nosotros vamos a hacer con, llamas tú arriba, pues ser más concreto, con Pedro y Alejandro, que son las dos personas principales que han tenido interés en el club, cómo nosotros no vamos a integrar a estas personas cuando han venido a nuestra casa a apostar por nosotros. Pudieron ir a otra casa, pudieron comprar la Antequera, pudieron comprar el Águilas. No, han venido a nuestra casa a decir queremos invertir en el Club Deportivo Arenteiro. Es así. Hasta que sea una SAD, ellos no tienen nada, tienen que fiarse de nosotros. ¿Cómo no vamos a integrar en un grupo de trabajo a gente que sin nada apuesta por ti? Pues evidentemente sí, me parecería incluso mal no hacerles sentir partícipes del proyecto. ¿Por qué? Pues porque ya son el proyecto. Que evidentemente el Club Deportivo Arenteiro tiene que tomar las decisiones, sí. Que todas las decisiones pasan por la firma de Argimiro Marnotes, sí. Entonces, a modo de resumen, si queremos, podemos llamarle Consello Consultivo Arribas, Xunta de Galicia, Club Deportivo Arenteiro. Vale. Entendido perfectamente, logo queda bastante claro e, bueno, un pouco a dúbida que anda a rondar, non? Pola parroquia verde. No, y es Bueno, totalmente normal a ver, vamos a ver, somos un club súper humilde que de repente nos encontramos con esta tesitura en la que alguien va a invertir en nuestro club, pero hay que ser directos y realistas. Básicamente, cuando se da el primer paso para convertirlo en una SAD, te expones a que haya gente que invierta de fuera de Carballiño. Yo me estoy llevando también una sorpresa bastante grata. Hay mucha gente que pregunta de cuáles son las condiciones, de cuáles son esa evolución de la SAD, de cuánto dinero se puede meter. Es decir, estoy contento porque hay gente muy involucrada. Pero sí que es cierto que, pues hombre, la capacidad de Carballiño es la que es. Me encantaría que el 10 empresarios de Carballiño fueran los dueños del Club Deportivo Arenteiro, pero no es la realidad. Entonces, pues dos personas de Madrid encantadoras vienen y apuestan por nosotros. no, Sería ser un mal gallego en ese caso, no hacerles ser partícipes del proyecto. no, está claro que bueno, pues nada, un pouco que queremos ver, desexarte moita sorte, sobre todo este mes que se queda por diante, e que nada, que se poda conseguir o mellor tanto para vos como para o Club Deportivo Arenteiro. Nada, es decir, estoy convencido que todo vai ser ben, porque a trayectoria do clube así o marca, o que é indudable que faltan 20 tantos días para deixar todas as cousas ben feitas, e despois eu como director xeral xa poder descansar un pouquiño, que xa vos lo digo, que é necesario, ahora están os móviles a arder, todo o mundo pregunta, ten dúbidas acerca de calquer cousa do clube, é normal, pero bueno, que ahora somos menos, sen Ales, e que costa levalo. Unha moi rapidiña antes de despedirte, Sí. temos xa preto o novo director deportivo, xa hai unha idea do que o club quere, ou en breves días Eh, podemos presentalo. Mira, a idea do clube é intentar formar un grupo de traballo, vale? Pensamos que é esencial que ter unha visibilidade galega, que coñeza xogadores galegos, que coñeza as zonas, non solamente a categoría de primeira ref, senón pues, unha categoría de segunda ref na que nos poidamos nutrir, alguén que teña o achegamento cos clubes principales de Galicia, como son Deportivo, Celta, Racing de Ferrol e Lugo, para poder estar cerca deles nunhas posibles sesións, pero sen dubidar que calquera cousa, calquer fortaleza que nos podan aportar a xente que invirte en nós, adaptala e crear un grupo de traballo que eu penso que temos a mala costume de pensar que a dirección deportiva leva un tipo, porque ese tipo aquí era moi bon, pero as direccións deportivas solen ser un grupo de traballo. Sí.
Totalmente. Bueno, pois nada, pois moitas gracias por estar aquí con nós. Bueno, xa sabes de sobra que está a tua casa, Uxío. O dito, que te vaya moi ben, que será síntoma de que nos irá ben aos demais. Pois moitas gracias a vos, xa sabedes que vos teño moito aprecio e que é un placer velos ali todos os domingos berrando na banda, vale? O mesmo digo, Uxío, un saúdo. Hasta loguiño. Ánimo. Hasta Chao, logo. chao. Ser do torreiro da festa, eu fose sempre a primeira en sacarei a bailar os mociños, mociñas desta noite mesta. Se debullase as espías coas uñas longas de gata, e da horta só apañase as espiñas e a mala erva que me mata. A miña tatarabó estaría contenta. Tatarabó estaría contenta. Tatarabó estaría contenta. Se me escoita cantar. A miña tatarabó estaría contenta. Tatarabó estaría contenta. Tatarabó estaría contenta. Se me escoita cantar. Se o camiño da fonte fose algo máis que lavare, analizados domingos quedaste sempre fora pra repicar. Se nos vise no palco coa forza dun vendavale, non sei ben se chorarían ou ben subirían con nos a cantar. A miña tatarabó estaría contenta. Tatarabó estaría contenta. A miña tatarabó estaría contenta. Se me escoita cantar. O ese lado collo a man, con tolleto que fixe no serán. Non se alarma, non se asusta, ela viviu mil veráns. O ese lado collo a man, con tolleto que fixe no serán. Non se alarma, non se asusta, ela viviu mil veráns. O ese lado collo a man, con tolleto que fixe no serán. Non se alarma, non se asusta, ela viviu mil veráns. O ese lado collo a man, con tolleto que fixe no serán. Non se alarma, non se asusta, ela viviu mil veráns. A miña tatarabó estaría contenta. Tatarabó estaría contenta. Tatarabó estaría contenta. Se me escoita cantar. Miña nai era o mellor que hai no mundo. Unha luchadora, trabajadora, loca por os fillos, polos netos. Tiña unha voz e cantaba como meu pai, que era unha delicia oílos os dous. Por que lle chamaban as gaiteiras? Porque eran boas mozas, eran moitas mulleres, irmáns, festeiras, e gustaba a festa, era a diversión que tiñan. Hoy estoy aquí para anunciaros que he decidido poner fin a mi etapa como director deportivo del Club Deportivo Arenteiro. Me voy triste porque despedirse de casa siempre duele, pero con paz y la convicción de que este maravilloso ciclo debe cerrarse aquí. Han sido 5 años cargados de grandes momentos que nunca olvidaré, pero por encima de todo me quedo con el orgullo que siento de haber representado y formar parte de esta gran familia. Quisiera agradecer a todos los futbolistas que han confiado en mí y en este proyecto durante estos 5 años. Porque despedirse de casa siempre duele. Benvidas, benvidos, como estamos? Ahora va a la cantina, hoxe entrei un pelín máis tarde, pero aquí estamos. Chegou esa nova que sempre decide de min, chegou esa nova que confirmei a semana pasada. Onte chegou a primeira, Álex Vázquez non vai continuar como director deportivo do Club Deportivo Arenteiro.
e hoxe chegou a segunda que Raúl Jardiel e o seu equipo non continuarán no Club Deportivo Orenteiro tampouco. Así que, bueno, xa me avisades onde vai ser a cena e todo isto, e Pero que diches a primicia. a semana pasada dixen aquí que nin Raúl Jardiel nin Alex Vázquez iban a continuar no Club Deportivo Orenteiro. Bueno, pero eso, home, vía civil. Sí. Sobre todo o segundo. O primeiro mellor un pouco máis de lexos, pero o segundo... Bueno, pois que tal? Como estamos? Boas noites. Como estamos a todo Bueno, o mundo? tenemos que presentar antes de nada o Cuarto en Discordia, non? Que está aí Chico, agachado. que lo dejaste ahí, Claro, está aí un pouco invisibilizado. está como no rincón de pensar. Hoxe recordame un pouquiño a unha persoa que seguro que está triste, como pode ser Toxiño, que estará no rincón de pensar o millor, e deixáchelo igual. A ver, é que non o presentei porque non o tiña pinchado porque se conectou bueno, aí cando me despistei. Que tal? Como estamos, don Carlos de Inglaterra? Boa noite. Boa noite para quen esteña. Non é o meu caso hoxe. Ves como estaba con todo o rincón de pensar? E día duro. No por menos esperado, duele menos. No, xa despois da entrevista o luz pasado, pois obviamente quedaba esa e deixaba esperar onde vai quedar así pouco enrarecido e obviamente esperar a continuidade prácticamente quedaba xa descartado. Non sei por que tardaron tanto en facelo oficial. De feito, pareceume ben a pregunta que lle fixo Milito ao Xío, non? Realmente, cando onte en rolda de prensa de Alex di, bueno, que pasa co adestrador e tal, pois seguramente desde dentro, se veu aquí Jardiel e dixo o que dixo luz pasado, pois desde dentro seguramente xa traballaban tamén na mesma idea, non? Pero bueno, os tempos cada un decide como queren facer e supoño que estes días en Espiñedo as negociacións teñen que estar sendo bastante interesantes. A verdade é que sí. E que che Sí. pareceu? Que vos pareceu a todos, non? A salida de Alex Vázquez, que cando se fai oficial onte, que sensacións vos A ver, deixa? ambas salidas son lógicas, ¿no? Al final, si uno analiza racionalmente la situación, pues Alex al final en algún momento tenía que volar. Al final, yo no sé si os está pasando a vosotros, pero cuanta más distancia voy cogiendo con esta temporada, cuanto más tiempo va pasando, pues más valor le voy dando, ¿no? Es cierto que esos 3 meses de los que hablaba Ushio, esa segunda vuelta, es anticlimática, el final de temporada es muy malo, pero al final, bueno, pues una temporada más, tercera consecutiva en primera ref, entonces, bueno, creo que hay que empezar a darle valor y creo que hay que empezar a, bueno, a coger perspectiva y ir apartando, ¿no? Ese enfado de los últimos 3 meses. Lo decía Ushio muy bien, si en vez de una primera vuelta tan buena, hubiéramos hecho una segunda vuelta tan buena y hubiéramos quedado en la misma posición con los mismos puntos, pues estaríamos muy contentos, ¿no? Tema claro que al final después de 14 jornadas en puestos de playoff, ver que tienes que estar mirando al descenso en las últimas jornadas, pues bueno, es complicado, es duro. Lo dicho, desde aquí, o sea, es una putada, pero toda la alegría del mundo porque a Alex seguro que le va a ir genial. Sí, Y con respecto a Jardiel, pues un poquito lo mismo, ¿no? Pues oye, probablemente la primera vuelta de Jardiel es el mejor fútbol que hayamos visto en Espiñedo en estos 3 años de primera ref. Y la segunda vuelta, pues probablemente también sea el peor tramo de toda esta, o sea, de estos 2 años, perdón, quería decir, en primera ref. Entonces, nada, supongo que también es normal, es racional y es lo que hay. A seguir, toca pasar página. Sí, quizáis no caso dun adestrador non se pode dicir aquelo de que os factores non alteran o produto, non, porque neste caso alteran e moito, e dixo ben o Xío, non, se Raúl houbera feito unha primeira volta mala e unha segunda volta como quizás para clubes, bueno, sí que é certo que sona para non, de cousa tamén sorprendentemente
valga a redundancia, sorpréndeme. De feito, hoxe, pois, falo cunha persoa de Ourense que me conta que sí, que parece que a cousa vai en serio. Non sei, a verdade é que me queda un pouco sorprendido por ese tema. Non creo que no caso de Javier, pois, evidentemente, o que decimos, é unha crónica dunha marcha anunciada, e creo que a cuestión de tempo, si que é certo, coincido con Carlos, no sentido de que a verdade foi un pouco extraño o tema dos tempos. Onte facemos esa pregunta al Jimiro, non contesta claramente del todo, hoxe prodúcese a oficialidade. Supoño que é unha cousa de que xa estaría un pouco falada extraoficialmente dende xa hai uns días, polo menos. Entón, bueno, en ese aspecto. O aspecto de Alex, pois, Mazordo, polo menos, pois, a xente é un tipo que aparte de ser o director do Deportivo, pois eu considero un amigo, de que me dá moita pena que marche, tamén pena e alegría, que sei que alá donde vaya, como vos decides, vai non facer de luxo, vai ir moi ben, pero bueno, pechas un ciclo e agora que vamos poñer un vídeo, non sei se Carlos ten algo máis que engadir neste aspecto, que seguro que sí, pois creo que foi un día, bueno, tanto de hoxe como de onte, días tristes para o anteísmo, non? Sí, triste o de cambio, non? A tendencia nosa, non nos como pero o ser humano ten certa aversión aos cambios en xeral, non? Acomodámonos e temos a nosa de confort, llegamos aí contento, que era cousa sexa pa mellor ou pa peor, pois de primeiras non entra moi ben. Eu, a título personal, teño que recoñecer que me esperaba máis a marcha de Alex que a de Jardiel. Eu non sei por qué tiña na mente, que comentou no Onte Jimiro en rol de prensa, pero eu penso que isto xa era Voz Populi, obviamente non vou ir atrás ao programa número 40 ou os programas do verao pasado, pero sí que me sona de ter falado con algún amigo ou algún compañeiro de que este ano seguramente fora o último de Alex Vázquez, que seguramente o verao pasado houbo conversacións e decidiu apostar un ano máis, e eu, polo menos así dun xeito implícito, tiña máis ou menos asumido que este ano era o no que se Alex cumplía ciclo. De feito, el mencionou estas palabras de forma directa onte en rol de prensa, que pensa que este é o seu momento de pechar o ciclo, e eu, en certo modo, entendo, porque ser director deportivo de Clube Deportivo Arenteiro non nos podemos esquecer de que seguramente Alex, en 67 anos de historia de Clube Deportivo Arenteiro, pois sexa o primeiro director deportivo, que é unha cousa bastante salientable, pois ser o director deportivo nun equipo nunha categoría tan exixente ou ca profesionalización de primeira federación e cos recursos que poda manexar Clube Deportivo Arenteiro, pois eso ten que queimar moito a título personal e conseguir dúas permanencias de xeito máis ou menos folgado, pois traballo cumplido, que a xestión do último ano pois é mellorada, pero reflexionando hoxe no método de camiño a casa, seguramente vos tamén estedes de acordo con isto, é a para a pensar. Primeiro, que nos xuntemos aquí 4, 5, 6 piraos a desbarrar de Clube Deportivo Arenteiro nun podcast, que é unha cousa que sería de dibuixos animados hai 6 ou 7 anos. Bueno, 2020, ímonos a cando chegou Alex, co corpo técnico de Fran. O tempo pasa, Eso mesmo. Pois, imos un lustro atrás. Xa que 4, 5, 6 piraos se xunten para falar de Clube Deportivo Arenteiro de forma semanal nun podcast. Segundo, que un destes 4, 5, 6 piraos, se conecte desde Escocia, desde Inglaterra, desde onde sexa, a falar de Clube Deportivo Arenteiro en base ao que veixo en Telerubiales cada semana, os 90 minutos de Telerubiales. E terceiro, que este tipo que vive a 1.500, 1.600 kilómetros do Carballiño, que non ten ningún tipo de contacto nin con xunta directiva, nin con corpo técnico, nin con xogadores, nin con nada, teña a insolencia de decir que Alex Vázquez non fixo unha boa última temporada. É dicir, estou exixindo e estou avaliando o rendemento de Alex Vázquez en Clube Deportivo Arenteiro desde unha perspectiva absolutamente profesional e puramente resultadista. Ou seja, isto é
para min, o gran logro de Alex Vázquez nestes 5 anos en Clube Deportivo Arenteiro. Que eu faga isto e que realmente teña unha lógica, que realmente teña un recorrido. Que me Sí, sí. pareceu acojonante cando viña no metro pensando neso, pensar en facer o mesmo 5 anos atrás. Que a puta hostia, o que fixo Alex, obviamente non foi Alex solo, isto é unha cousa como din nos Estados Unidos, pois fai falta un pobo, non? Para criar un fillo, fai falta un probo para levar un equipo de terceira federación ou de preferente a primeira federación, pero obviamente Alex Vázquez é unha figura fundamental, estandarte seguramente nese aspecto. Nese senso, pois, agradecerlle o seu traballo, agradecerlle especialmente o seu compromiso, que penso que é indudable. Un pode acertar, un pode errar, pero o compromiso penso que foi intachable estes 4 ou 5 anos. Desexarlle a mellor das sortes para o futuro e ojalá teña a oportunidade de poder vivir a experiencia do fútbol profesional na súa carreira deportiva. Realmente gustaríame ver este perfil de home de fútbol con máis recursos, digamos, nun equipo que lle permita, pois, realmente chegar ao potencial que se intúe na figura de Alex Vázquez. Sí, sacar o máximo, por así Eso decirlo. mesmo. Sí, sí. Entón, pois nada, 5 anos inesquecibles para todos nós e obviamente eu onte vendo a rolda de prensa, pois un momento, supoño que foi un pouco emotivo para min aquí no meu salón, imagino que estar ali en directo, pois as emocións a flor de pel tamén. Pois sí, un momento moi emotivo, moita xente estaba a tope a rolda de prensa como nunca antes eu polo menos a tiña visto. E bueno, falando do que comentabas do fin de ciclo, Darío, temos ese vídeo, non, de cando Alex comentaba non un pouco que había chegado o seu momento, non? Se podelo pinchar aí un momentiño e escoitamos as verbas do bo de Alex Vázquez sobre eso. Sempre tivo moi claro que para que este proxecto cumplise os seus obxectivos, a xente que conforma o proxecto ten que dar o seu 100%, ter a máxima ilusión, as máximas gañas, a máxima implicación e dar o seu máximo, non? En ese sentido, pois, eu penso que en todos estes 5 anos pois aí está. Perdón, que non estaba muteado. Pois aí está, non? Sí. Aí falaba, non, dese cambio de ciclo, de que pensaba que era o momento no que tiña que marchar. De feito, tamén comentaba a posteriori, non? De que el prefería tamén irse cando el quixera, máis que cando xa non o quixeran en Club Deportivo Arenteiro, que me parece un detalle bastante importante de engadir, non, Gonzalo? Sí, totalmente. O sea, al final, yo creo que la salida de Alex, no se me ocurre nadie que pueda poner un pero, que pueda decir una mala palabra de Alex. Al final, pues un poco lo que comentaba Carlos, ¿no? Si uno hace un análisis totalmente profesional, resultadista, pues bueno, pues algún pero puede haber en esta última planificación. Pero bueno, lo dicho, o sea, se va como lo que es, un señor, un aficionado del Club Deportivo Arenteiro y un tío con un compromiso innegable hasta el último día. Totalmente, a verdade é que sí. Seguramente, pois, como a todo, non? Como tamén o decía Carlos, quizáis, pois, co paso de tempo seremos máis conscientes, non? De todo o legado, xa non só de Alex, senón, bueno, pois dende Javi Rey ata Fran Justo, pasando por Jardiel, etcétera. Falo de todos, non só de Fran Justo, Gonzalo, non te rías que xa te vexo vir. E nada, pois a verdade é que, bueno, creo que é un fin dunha etapa, fin dun ciclo, queda, sí que é certo que queda a directiva, pero bueno, creo que ata agora, oficialmente, as únicas persoas dese corpo técnico ou deses membros que chegaron en 2020 quedan Chechu, Nico e xa, e a ver
a ver cal continúa, cal non, ou se xa é unha reestructuración completa. E é certo, non me acordaba de Nico. Uh -huh. Sí, Nico sí que continúa. Bueno, esperemos que continúe, non? Outra peza importantísima, un deses traballadores na sombra, digamos. Que ao mellor non o temos na punta da lingua ou non é a primeira figura na que pensamos, pero incansable sempre. Bueno, eu espero que continúe. Pois sí, bueno, Darío, pois nada, non sei se tedes algún máis algo que engadir, senón, pois, pasamos ao seguinte bloque, que será, pois, esa valoración, ese 1 a 1, esas notas finais de temporada, estamos aquí co sello de progresa adecuadamente, necesita mejorar, etcétera, etcétera, e a chicha do día de hoxe, aparte de todo o que levamos contado, que non é pouco. Exactamente. Faremos aquí un análisis final de temporada, faremos... Escoitasme, non? Sí, perfectamente. Poñeremos na palestra un a un a cada xogador, daremos notas, e veremos entonces quen ten que ir á recuperación e quen vai pasar un verao dos que lle gustaba pasar a Milito de piscineo. Piscineo, trasteo, roubar mouras polo pobo e coller a puchereta e adotolo. Eso era un espectáculo. Exactamente. Pois para eso tuveron que dar o callo durante o ano e aquí estamos nós, os maiores expertos do... que se colou aí o... Colouse outra vez aí Alex polo medio. Non se quere marchar todavía, non se quere marchar nin do bar. Quere dar as notas. Seguramente que as daría encantado se estivera ele aquí. Exactamente. E para iso temos as varolacións. Cuidado. Nova sección. E para iso temos as varolacións que seremos nós os encargados de editar sentencia. Así que non sei quen quere ser o primeiro valiente en pasar por aquí polas notas. Pero os valientes entendo que iremos rotando un a un, non? Ou todos de seguido. No, vamos aí xogador por xogador. Claro, exactamente. Eso me refería eu. Participamos todos así a grosso modo, un pouco. Uns elaborarán máis, outro menos, pero bueno, iremos encontrando o camiño. Sí, Sí. Claro. Isto vai a ser indo con brío a cousa. Un comentario sobre cada un e unha notiña. Primeiro en pasar polo pupitre, Diego García. Moi ben. Seguimos un orden logo. Empeza Gonzalo, que é o que máis tempo levas en aparecer. Vale, yo a Diego le puse, bueno, yo hice notas numéricas. Esto de no ir a clase y llegar el día del examen, pues a veces uno se confunde. Tengo nota numérica que cada uno haga la traslación como así considere, ¿no? Yo a Diego, a la temporada de Diego, le puse un 6. Y creo otra vez, lo pensaba ahora, me gustó mucho la reflexión de Carlos. Creo que el 6, pensándolo ahora, que probablemente habla del nivel de profesionalización y exigencia en el que nos movemos. Diego es un tío que el año pasado sorprende por su nivel en primera ref, pero que este año ya no sorprende y que tal vez este que habla dio por hecho el nivel de Diego, ¿no? Cierto es que está, no sé, que tiene días en los que salva al equipo, otros días en los que no. Tiene un par de errores de bulto, ya no hablo en paradas, sino pues me acuerdo del día de la expulsión, me acuerdo de algunas cosas así un poco tal, que empañan un poquito su temporada a mi gusto. Entonces, lo dicho, un 6, un bien. Vale, pois nada, que continúe Carlos. 100% de acordo con Gonzalo. Aparte, tendo en conta que Diego leva sendo discutido desde o seu primeiro ano. En terceira federación xa estaba discutido, en segunda federación estivo discutido, acórdome tamén, especialmente o primeiro ano, sobre todo naquela primeira volta na que encaixábamos por doquier.
E seguramente o ano pasado sexa a súa mellor temporada. E bueno, esta primeira volta fixo moi ben, 9 porterías a 0 en 19 partidos. Joder, é un dato da puta hostia. Eu voulle dar un notable baixo, un 7 sería, tendo en conta ahora, non recordaba o partido que comentaba Gonzalo, esa expulsión así un pouco, que foi así un pouco unha xogada, unha charlotada, digamos, das de Diego García. Para min o peor da temporada, teño grabada a fogo, foi aquela foto na que saliu ca bufanda da Peña da Unión Deportiva Ourense que ven o logo. Para min ese tipo de detalles hai que cuidalos, pero eso non influe no Deportivo. Notable baixo un 7 para o noso capitán. Boa nota, moi boa nota. Sí, especialmente ponderando a primeira volta na que penso que, tendo en conta eso, 9 porterías a 0, sendo o Club Deportivo Arenteiro, pois é dun mérito sensacional. Pois eu voulle dar un aprobado, se queredes que poña nota numérica, voulle dar un 5,75, bastante preto do ben. Non me gustou nada, Pola ortografía vais a cher de algo, non? No, nada. Xa sabedes que a min gustan esas notas un pouco extrañas. Máis que nada porque non me gustou moito a súa segunda volta. Creo que non tuvo excesivos erros de bulto, pero viuselle a un Diego moito máis inseguro que outras veces. Non sei se unido á lesión que tivo, non sei se unido a ese parón, que tampouco foi demasiado, non? Por así decirlo. Pero bueno, en xeral, como o resto do equipo, creo que non estuvo moi lonxe do seu nivel. Entonces, bueno, por aí vai un pouco a miña nota, perdón. Eu, sin querer interrumpir moito a cousa, estando parcialmente de acordo contigo, Milito, penso que a segunda volta de encaixar goles é máis porque máis, digamos, de mérito da defensa que do propio Diego García. Recordo o partido en Tajonar, en Osasuna, aquel córner no que, como ese córner, seguramente hai 7 ou 8 xogadas que acabaron en gol. Entón, pois eu que sei. No, por eso digo que non é. Por eso digo que non é tanto polos goles nin por unha tan mala actuación. Mais o tema de seguridade, non, pro equipo. Exactamente. Sí. Pois eu tamén lle vou dar un aprobado, porque un pouco máis que añadir ao que dixestes vos, non? A mí dá a sensación de que quizás hasta poden máis a menos, e sí que é certo que hasta curaría que comentou Raúl Jardía, cando estuvo aquí con nós, de que, bueno, cando hai esos cambios no mercado de inverno, pois teñen que cambiar un pouco a maneira de xogar, ese quinto xogador que me gusta decir a min que tiñamos con Diego na salida de balón, pois eu creo que se notou bastante que se pasou a utilizar moitísimo menos do que se utilizaba antes. Así que, bueno, pois aí queda Diego aprobado e vamos entonces co siguiente, se vos parece. Sí, claro que sí. Siguiente que será o outro porteiro, Manu Figueroa. Sí, outro dos porteiros que xogou este ano algún minuto, non? Estamos poñendo a todos os xogadores que participaron no campo. Non vamos poñer a Darío porque evidentemente pois non puido disputar ningún minuto, vale? Para que ninguén pense que nos esquecemos del, nin moito menos. Así que nada, aí está, Manu Figueroa, Gonzalo. Sí, o sea, para mí es un no sabe, no contesta. O sea, quiero decir, no tengo capacidad para juzgar la temporada de un jugador porque jugó 45 minutos. Sí. Pues eso. En Segovia. Lo dicho, no parece un portero que no tenga nivel, pero tampoco tengo capacidad para juzgar o para hacer un comentario más fundado aparte de esto. Carlos. Mirma nota e solo engadir que non parece ser unha amenaza para Diego García, non foi unha amenaza esta temporada para a portería e non creo que sexa unha amenaza para o futuro tampouco. Bueno, si é que siguen os dous ou algún deles ou que sexa. Parto da base de que Diego potencialmente pode continuar e sorprenderíame moito que Manu Figueroa continuase. É a base da que parto. Se Diego non continúa, obviamente, este análisis, pois vai po caracho.
Pois eu voulle dar, por ser rápido, un ben e voulle dar polo seguinte motivo, porque me parece que é moi difícil ser o terceiro porteiro de calqueira clube, é moi difícil ser tan novo e non xogar, é moi complicado non querer, bueno, máis que non querer, ser ao millor unha cadea aí discrepante, por así decirlo, e ao millor pois non estar a gusto, pero creo que entrar nun partido así como era o día da Segoviano, nun contexto onde Diego se lesiona, non está o segundo porteiro, creo que po ben que fixo, doulle un ben, porque creo que non é sinxelo, e recordamos que gañamos ali o partido e a Segoviano levaba máis dun ano sen perder. Así que nada, esa é a miña nota. Eu anótemo tanto de que aquel día o partido da Segoviano 2 fun o único que lle din o MVP daquel partido a Manu Figueroa. Polas mesmas razóns que acabas de expoñer agora. Pois seguramente. Darío. Ai, perdón, estaba muteado. Eu son como son dos que opina de que con tan pouco tempo non me parecería xusto nin para ben nin para mal valorar a un xogador por 45, que se ainda foran, non sei, 5 ou 6 partidos, pero por 45 minutos. Así que, pois nada, queda un non sabe, non contesta. Temos en conta toda a valoración ese ben que lle puxo Milito. Home. Pero aquí maioría simple, Milito. Me parece ben. Así que nada, pasemos entonces ao siguiente. Siguiente que temos por aquí, Adri López. Correcto, ¿no? Sí, Adri López. Exactamente. Pues un poco la misma lógica, ¿no? O sea, me cuesta juzgar con tan poquita muestra, o sea, cuando hacía las notas esta tarde y tal, lo pensaba y decía, a ver, Gonzalo, ¿qué imagen, qué flash te viene a la cabeza? Y la sensación es que ninguna, al margen de un poco la comedia cuando firma, no guardaba ningún recuerdo, entonces, pues bueno, pues aprobado, supongo, en el sentido de que cumplió y poco más. Carlos. Xogou 3 partidos, estou vendo ahora a preferente, tuve que ir a preferente porque tampouco recordaba prácticamente nada. Os 3 siguientes a Segovia, creo. No, os 2 siguientes a Segovia e despois o partido despois da expulsión de Diego no Reino de León. Certo. Pois en Urriche 3-0, que imagino que para un porteiro chegar esa propia semana, pois complicado, o resultado non fala moi ben do asunto. Despois Bilbao e despois Reino de León. 3 derrotas, non sabe, non contesta, non podo avaliar, ainda que xogara 270 minutos, non teño ningún recordo, nin positivo, nin negativo. Sí que parece curioso, non, que se fichou na última semana do mercado invernal e o primeiro pensamento que me deu a cabeza é outro porteiro. E despois, pois, pasa o de Diego, lesionas, foi así como un timing moi apropiado, casi imposible de guionizar. Eu voulle dar un suspenso. A mí non me gustou o día da Morevieta, a verdade que fai un partido moi malo, creo que falla en 2 dos 3 goles, e para min pois non me gustou, non me deu garantías e por eso lle dou un suspenso. Hostia, é certo, traga de forma bastante curiosa no segundo, no terceiro gol, verdade? Así un balón que lle queda, que non é capaz de chapar ben e deixao así morto na área, sí? Acaba de desbloquear un recordo. Sí. Un recordo. Darío. Non sabe, non contesta. Se tuvera... É que precisamente o contrario a Manu Figueroa. A Manu Figueroa podría lle poñer un ben por aquel partido, como ben dixo Milito, e a Adri López poñería un suspenso bastante considerable porque o único recordo que teño del pois era unha cantada, era alguna, bueno, digamos, blandurria debaixo da portería. Así que, pero, repito, me parecería moi injusto valoralo por 3 partidos que xogou. E un deles contra a Cultural no campo en León, así que no Reino de León, así que para mí ese día debe de ser dos mellor partidos que fixo os 3. Sí, penso que sí. Bueno, pasamos ao seguinte. Primeiro xogador do campo, Jordan, non? Creo que é. Peña. Línea defensiva.
Ujú. Estás muteado, Vale. Gonzalo. Ahí. Sí, perdón, perdón. Yo tenía apuntado de primer jugador a Borge. Jordan, pues un 7 para mí, es un notable, merecido, jugador, una temporada sólida, en la que creo que tiene un buen número, no lo miré, hablo de por sensaciones, un buen número de asistencias. Es cierto que se cae junto con la defensa y el equipo en este último tramo y eso tal vez me haga bajar la nota, pero si hago la foto global, para mí es una temporada de notable, ¿no? O sea, Carlos. Sí, 7 tamén, notable para Jordan. Penso que na primeira volta, pois, pódese argumentar e pódese defender que é un dos mellores xogadores da plantilla, especialmente o primeiro tercio de competición, os primeiros 10, 15 partidos é espectacular, non só a nivel defensivo, aportando moitísima seguridade, pero como dixo Gonzalo, dando moitísimas asistencias en casi todos os partidos, casi todas as semanas. Na segunda volta, pois, indo á hemeroteca, seguramente sexa un dos maiores críticos, non, de Jordan, de, bueno, hai que darlle descanso, está o físico non lle deu e tal e cual. Obviamente non é el solo, a defensa pois caeuse en cuadro, como a quen di, entón facendo unha media numérica, para min a súa primeira volta é de 10, sin miramentos, penso que libra por libra, pois non se lle pode pedir máis, a segunda volta, pois suspenso un 4, facemos a media 7 notable, penso que é unha nota xusta e bueno, un xogador que realmente si continúa en Club Deportivo Arenteiro, que non sei se vai continuar ou non teño información, pois estaría por ver si realmente esta segunda volta foi algo anecdótico ou é o ciclo natural dun xogador que xa é veterano, digamos, non? Non sei cantos anos ten, pero é un xogador que leva moitos anos 30, dando batalla. 34, creo que ten por aí, me parece que son. Vale, eu vou estar próximo a vos, pero creo que non lle chega o notable, creo que sí que é certo que eses primeiros 10, 15 partidos son dun nivel moi alto, pero creo que logo cae bastante, xa non só ofensivamente, senón tamén en certos apartados defensivos. Voulle dar un ben bastante alto, preto do notable, sobre un 6,5, para min sería a nota de Jordan. Eu tamén andaba aí entre os 6, 7, porque ben é certo que foi un pouco como a dinámica do Arenteiro, no? Creo que foi unha primeira volta espectacular, de sobresaliente, pero penso que a segunda volta fixose larga e creo que de suspenso, así que voulle dar un notable, veña, que ben o merece Jordan despois destas tempadas e a mí sorprendeme moito esa primeira volta, así que veña notable, así que se non me equivoco, nota final notable tamén, non? Por aí un 7. Sí, podemos darlle o notable global dos 4. Perfecto. Bueno, pasamos a Borge. logo exactamente con Borge ahora mismo. Borge es un jugador súper difícil de evaluar. Y me explico. Coincide su llegada casi con la caída de la defensa y del equipo. Creo que es lo más salvable de esa defensa. Creo que tiene muchas virtudes, pero al mismo tiempo el tema del juego aéreo, los centros laterales y su endebleza ahí me enturbia todo el análisis de todas las cosas que quiero ver. 4,75. No sé. Casi me da para probar, pero no. Decía que despois metedes vos cas miñas notas, cabros. Bueno, Carlos, dalle aí. Suspenso. Borge é vítima, como dixo Gonzalo, de chegar en inverno dunha segunda volta infame do equipo. Seguramente todos os xogadores que, digamos, os titulares, pois ímolos analizar na clave de facer unha media nunha boa primeira volta e unha segunda volta peor ou mala, en liñas xerais. E para min, Borge, eu sempre lle intentei ver as súas virtudes. Aquí milito eu
os dous, digo Milito porque me acordo de moitos ou de Sí, algún que sí, sí, outro sí. bar de estar os dous falando, de destacar a súa elegancia, de destacar pois ese xogo, non, ese criterio a hora de salir do balón, pero que defensivamente é un flan moi endeble, moi débil, cero contundencia. Non sei, eu esperaba máis do xogador, hai que recoñecer que viña de lesión grave, estas cousas hai que telas en conta, seguramente pois na primeira volta, bueno, seguramente non, na primeira volta non tivo os minutos que necesita un xogador volvendo dunha lesión dese calibre en Zaragoza. A mí non me gustou para nada, non o vexo, non lle vexo recorrido neste equipo, entón pois voulle dar un 3 a Andrés Borja. Eu vos discrepar un pouco, voulle dar un 5, voulle dar ese aprobado raspado e voulle dar porque vexo maneiras de bo futbolista, porque en certos momentos creo que foi un futbolista que sostiña o pouco sostible que podía ser a defensa alenteirista dentro do que estaba a suceder. Creo que ten cousas moi boas, creo que é un central, como dixeche ti, elegante, bastante rápido, pero sí que é certo que ten moitos... Didi, Carlos? No, mellor de central que de lateral. Sí, sí, moito mellor. Veu como xogador versátil no carril do 2, ás veces que xogou de lateral, cuidado, Sí, sí. eso era unha auténtica autopista. Eu o que creo que lle pasa a este rapaz é que ten a veces certos síntomas de desconexión ou de fragilidade, non? Pero creo que é un xogador que pode crecer moito e voulle dar ese 5 porque creo que é un pouquiño salvable desa segunda volta en canto a defensa. Darío. Sí, tamén aprobado, tampouco nada especial, pero bueno, creo que supo salir nesa segunda volta con tanta fragilidade, creo que acabou ben a temporada. Perfecto. Así que aí queda, aprobado para Borja. Vamos co seguinte, un dos que non acabou a temporada. Bueno, eso de que queda aprobado, aquí hai dos suspensos e dos 5. Bueno, hai dos 5, un 4,75 e un 3, sí que é suspenso, pero bueno. Yo soy de sociales, no soy de números, pero bueno. Sería un 4 e medio, 4,25, algo así, o que sacaría de medio. Igual yendo a la revisión a llorarle un pouco al profesor. Aquí como profesor son eu, o mellor influye un pouco a nota, ademais. Bueno, vamos cun que non rematou a tempada, que é o meu indudable querido Javi Moreno. Venga, pues Javi para mí es un 7,5, un 8. Jugador que tuvo errores de bulto durante la temporada, tal vez propios de un exceso de confianza. Me acuerdo de ese penalti en el borde del área, me acuerdo de alguna salidita de balón en conducción que no tocaba, pero al mismo tiempo, o sea, los hechos son palmarios, ¿no? Si según se cae Javi del equipo, se cae la defensa entera detrás, hombre, alguna relación o alguna explicación tiene que haber ahí. Entonces, bueno, le doy un 7,5 por esos errores y por el nivel de exigencia, pero bueno, notable, altito. Eu tamén, eu doulle un 8 e doullo tamén no equipo porque se notou máis que cando estaba. Entonces, pois, ese 8 notable para min, para Javi Moreno. Bueno, perdón por adiantarme, Carlos. No, 100%, no, de feito, alégrome de que te adiantaras porque era o que iba a destacar. Eu, se me preguntas de facerlle a valoración en decembro, dáballe un 5 ou un 6, se me preguntas agora, doulle un 7 ou un 8. É dicir, a súa nota subiu estando fora do Arenteiro. Exactamente, ni máis ni menos. É que non hai máis, iba a dicir exactamente o mesmo, así que notable para o de Javi Moreno que por certo fixo un penalti na última xornada de Liga da segunda división. Sí, un pouco de bastante ímpetu, non? Foi a esa xogada e chegou un pouquiño tarde, toca o xogador e fai ese penal, pero bueno, un pouco, supoño que por demostrar, non? Último partido de Liga. Joder, e a ver se ten sorte, porque imagino que só lo firmou ata final de temporada en Albacete,
No, firmou un ano máis. Esta Firmou un ano máis. é Bueno, sí, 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 sí. entón perfecto. Iba a dicir que a ver se encontraba outro contrato en segunda para seguir No. demostrando a súa valía, entón así ben. Sí. Continúa en Albacete. Yo creo que le vendría bastante bien una cesión en Club Deportivo Arenteiro. Ahí lo dejo. Ojalá. Iván Muñoz, Gonco. Le voy a poner un 1 porque no soy yo de poner ceros. Ni en mi vida profesional, ni personal, ni nada. Todos y cada uno de los flashes que me vienen a la cabeza de Iván son cagadas que acaban en gol. 1, suspensísimo. Carlos. Empezou mal en Tarazona, que seguramente sexa unha das cagadas das que Gonzalo estaba falando. O primeiro gol que encaixamos en temporada intenta despexar con tan mala sorte que lle dá a un que pasa por ali e fai unha vaselina clamorosa a Diego. Acórdome como se fora onte, porque eu estaba ali no campo. De feito, estaba vendo ca familia política de Iván Muñoz. Estaba ca moza e cos sogros vendo o partido. Entón, cando me enterei, ao principio estaba criticando bastante, cando me enterei, pois fui máis conservador nese aspecto. Pero o recordo que teño, outro partido que acudín, Zamora 3-0, xusto antes do Nadal, día despois do Panamá-Venezuela, o quecemento que fixo ao longo de toda a primeira parte, o gel que se baixou ali no Ruta de la Plata, que foi motivo de moitas risas, porque despois, en vez de entrar el, Jardiel apostou por Joao Díaz, que prácticamente aquilo foi a poñerlle o clavo a tumba de Joao Díaz. Entón, pois nada, un 1 tamén. Non lle poño un 0, pero por vergüenza torera, pero nada. Ten un ano firmado máis. En efecto. Non sei, eu non penso que teña nivel para esta categoría, de momento, polo menos. Eu voulle dar un 2,5 porque hai xogadores que creo que merecen menos nota. Pero bueno, non me gustou en nada a tempada de Iván e agardo que a próxima pois sexa moito mellor. Darío. Suspenso, non hai moito máis que falar. Recordo tamén, igual estou errado, porque foi o partido do Ourense na ida no Couto, que hasta non sei se xogou de central. Xoga de lateral. De lateral, perdón. Recordo tamén moi partido. Así que en minuto 80, 70 y pico, no recuerdo, al final de partido, esa mano a los hombros que era penalti super pitable. Exactamente. No, era desconto, eso foi xusto antes de pitar o final do partido, das últimas xogadas. Sí. Mejor me lo pones. Bueno, pois pasemos o suspenso para Iván Muñoz e pasemos xa con Joao Díaz, outro que non acabou a tempada en Club Deportivo Arenteiro. Deixádeme decir a miña nota primeira, 0, sin elaborar. Sí. Venga, dale, es que non voy ni a dicir nada. No. É o meu 0 máis claro de todo o que levamos hoxe. No Darío, si quieres decir algo más. Sí, se queres engadir algo. Non se presentou. Vale. 0-1. Pasemos con Jack Diori, o central que viña un pouco pois a cubrir a baixa de Javi Moreno, non? Sí. O bodo central ex de Marbella. Un 3. Jugador que venía con la vitola de tener partidos en la categoría, de poder, digamos, hacer ese papel de Javi, ¿no? De dar un poco de orden y sentido a la defensa, y ni siquiera fue capaz de asentarse en la titularidad. Entonces, bueno, un 3, porque sí que es cierto, no sé si fue el debut o el partido siguiente, que sí que guardo un buen recuerdo de esos primeros partidos, pero nada, se diluyó como un azucarillo. Fueron claros y oscuros, por así decirlo. Carlos. Comezou mellor do que terminou. Estaba vendo agora o debut, porque eu tamén tiño o recordo de que no debut cumple aquel partido entre semana contra o Baracaldo e depois o seguinte partido 2-3 no Johan Cruyff. Neses dous partidos deixa unha boa imaxe, eso é certo. Entón, el puxo o listón nun nivel que penso que despois pois non foi capaz de soster ou non foi capaz de manter, e voulle dar un 4, non creo que chegue ao aprobado. Eu tamén, eu doulle podo dar un 3,5, un 4, por aí andaría a miña nota, un suspenso tamén.
un pouco polo mesmo. Creo que as expectativas con Jack pois eran un pouquiño máis altas e quizáis con algunha boa actuación que fixo, pois mostraba algún síntoma de ter un central de garantías, pero bueno, sí que creo que a medida que foron pasando os partidos baixou moito o seu rendemento, así que nada, é un suspenso para o bo de Jack. Suspenso tamén. Creo que non conseguiu o que se buscaba con esa sustitución de Javi Moreno e xa o que dicíamos antes. Javi Moreno subiu a nota cando marchou e eso pues, ten a súa razón, ¿no? Así que suspenso Jack Diori. Vamos con Mangel Prendes ahora, o mediocentro reconvertido a central de Candás. Vale, que notiña lle damos por aí? Pues un 6. Aprueba bien, eso que acaba mal, pero claro, también es un mediocentro reconvertido a defensa central, hace una buena primera vuelta de la mano de su colega Javi, se va Javi, se cae con toda la defensa y eso evidentemente tiene que pesar en la nota porque si no sería bastante más alta, pero a mí me sale un 6. Ben, Carliños. Xogouno absolutamente todo, ata este último mes de competición. Foi un dos non vou dicir dos xogos, pero sempre aí. Comezou de centrocampista, pasou ao posto de central no Toralín, que marca gol aquel día, de feito, se vos acordáis, un córner, penso que é un remate de cabeza no primeiro pau. Penso que con Javi ao seu lado millor que sin Javi, obviamente vironselle as costuras, pero penso que é un xogador aproveitable e penso que os partidos e a veteranía e o poso que che dá xogar de central, pois penso que pode aportar en Clube Deportivo Arenteiro no caso de que continúe. Voulle dar un ben. Son máis dun 5 dun suficiente, pero voulle dar un ben para poñer en valor o seu xogo nunha posición que non era a natural para ele. Eu doulle un 5,5, un aprobado un pouquiño holgado, non, por así decirlo, porque esa segunda parte foi un drama absoluto. Ojo los códigos, 5,5, aprobado, holgado. Aprobado, genio. Aprobado folgado porque, bueno, pasa do 5 sen problema ningún, non está aí na corda floxa. Se queres doulle outro 5,75, que tamén pode valer. Pero eso, creo que non chega a ese ben, creo que non, a min está un pouco por riba Jordan, por exemplo, que Mangel, porque que a segunda volta é un drama, é un drama total, creo que é como se nos cambiaran de xogador, como se lle fora a Javi e lle faltara algo dentro del como futbolista, é que creo que é un nivel moi pobre da segunda volta, así que nada, aprobado con ese 5,5, 5,75, pero bueno, creo que malas sensacións finais para o bo de Mangel, Darío. Sí, eu meto un 6, porque, o sea, un aprobado porque creo que tampouco é fácil, non viña para ser central, tuvo que cumplir e creo que cumpliu durante toda a temporada. Evidentemente, creo que a ida foi de sobresaliente e a volta, pois, posiblemente por esa salida de Javi Moreno, pois foi de suspenso, pero hai que ter en conta que el non é un central o propio, así que, pois ben, aprobado para o de Mangel. Se non continúa en Clube Deportivo Arenteiro, aparte de ser, penso que unha baixa sensible para o equipo, pois tamén sería unha baixa sensible para o Manhattan en Ourense, non? Ahora os delitos a temporada pasada xa prescribiron. Bueno, hasta el día 30 dijo Uxío que hai que cerrar el año, Vamos con Simón Luca, por favor. Gonzalo. Vale. Otro 3, algo así. O sea, lo poco que le vi no me gustó. Yo tenía en mi cabeza como un jugador rápido, tal, no sé qué, no vi nada de eso. Tampoco Jardiel le dio demasiadas oportunidades de demostrarlo. Pues nada, un 3, suspenso. Carlos. Un 2, suspenso clarísimo.
Non te rías, joder, que... No. Que é certo, hostia. Que o tipo... o tipo ven de lesión. Que é complicado, é como o caso de... Joder, indo dixen antes, de Andrés Borge. Ven de lesión. Obviamente aquí non, na segunda volta non disputou minutos. Xogou tanto de lateral, cando salía normalmente no once titular xoga de lateral, e incluso en algunha segunda parte, en 2 ou 3 partidos, xogou bastante minutos de interior ou de extremo esquerdo. É dicir, na banda esquerda, pero máis adiantado. Eu ningunha das súas posicións lle vin absolutamente nada. O tipo era suplente, o tipo. Joder, parece que estou aquí ninguneando para mal, non é a miña intención. No. Luca é ou era suplente de Iván Muñoz no Valencia Mestalla. Iván Muñoz a mí non me convenceu, Simón Luca, pois, tampouco. Eu non lle vin absolutamente nada. Por moito que o narrador de Jef Televisión, cando foi? No último partido en casa. Foi Real Sociedade B. Sí, Real Sociedade B. Pois o comentarista empeñouse en dicir que Simón Luca era un xogador de moitísima calidade. Bueno, Pois cada vale. ven coa xenda preparada de casa e pode dicir o que queira, pero eu non lle vin absolutamente nada. Un para Simón Luca. Eu voulle dar un 4, confío neste xogador, non sei por qué, pero confío nel, dame boa vibra, ten cousiñas que me recordan en certos aspectos a un xogador que fai pouco tempo se marchou tamén dese carril do 3, e creo que ten outra oportunidade a tempada que ven para demostrar o... Que xogador? A que xogador te refires? O de ali abaixo, andaluz, que ahora mesmo non quero pronunciar, do Irún. Joder, José pareceránse no blanco dos ollos, o millón. Bueno, eu teño a miña esperanciña, eu confío todavía. O de Fef tamén. Logo teño que me meter no seu bando. Debía ser de fora. Eso, doulle un 4, si que é suspenso a tempada, pero bueno, con miras a que poida recuperar o ano que ven, Darío. Pois eu suspenso pola miña parte, así que suspenso. Non hai máis. Vale, imos con Llano Simao. Pues me dá para É complicado, Llano. A mí me da para un 6, ¿no? O sea, quiero decir, tuvo tramos de temporada en los que, no sé, atacaba, defendía, un pulmón, subía la banda 35 veces por partido, y tuvo tramos de partido, o sea, tramos de temporada absolutamente desesperantes, pero desesperantes. Yo tengo la sensación de que es uno de esos jugadores que es tan superlativo físicamente que es capaz de suplir las carencias técnico-tácticas que tiene. Entonces, cuando está muy bien físicamente, le da para esta categoría. Cuando no está al 100% y baja al 99%, se le pasa por encima la categoría. Firmo debaixo destas palabras. Para ben ou para mal, un xogador que depende exclusivamente, sin exagerar, do seu físico e dunha condición óptima. Non lle dou un 6, dou un 5. Houve partidos nos que daba a sensación de que podía xogar perfectamente en Hypermotion e outros partidos nos que dir, joder, que nin en terceira federación. Entón, pois, sí, un 5, e penso que sufriu máis no tramo final de temporada pois pola acumulación de minutos. Digamos. Eu estou con vos, doulle un 6, un ben para min. Os erros máis grandes que ten este xogador son na parcela defensiva, indudablemente, e claro, cando se lle viu sobre todo as costuras totales foron os días que... de central, verdad? Exacto, foron os días que tuvo que xogar de central, que eso foi unha cousa, pero de absolutamente todos. Entonces, pero bueno, creo que aí... Eso ya, perdón, eso ya non é achacable al claro, chico. No, pero precisamente por eso creo que son os momentos onde tampouco podes valorar máis, e por eso lle dou o 6, senón baixaríalle máis a nota se ao mellor esos mesmos erros tamén os fixera de lateral. Así que nada, para min un 6, un ben, vale. Ben por Llano. É un aprobado. É certo que o físico é un dos factores máis importantes, pero eu creo que tamén o aspecto
da confianza, non? Para ser breves, creo que o llano que vimos na ida recorda moito o llano do Fabril do ano pasado e 2 temporadas antes, que se comía a categoría, porque creo que a dinámica era positiva do equipo, había confianza defensiva e creo que precisamente cando o equipo empeza a flaquear defensivamente da mostra da súa fragilidade cando peor o pasaba ya no Simao, que foi o que lle pasou o ano pasado no Deportivo cando lle fan ficha do primeiro equipo que notaba moita fragilidade defensiva. Perfecto, pois nada, imos co último defensor, Tommy Berardochi. Bueno, pues no sé. En vez de un 1 le voy a dar un 2 porque me cae majo. Pero su temporada, pues, no da para más, ¿no? O sea, ni en el Arenteiro ni en sucesión ha sido capaz de tener un mínimo de continuidad. Y bueno, creo que es un jugador que no tiene nivel para esta categoría. Carlos. Gracias por venir 0,5. Pois vadesme chamar tolo logo a min. Eu doi un aprobado, creo que un pouco que xogou... Sí, e digo sinceramente, podesme chamar tolo. Consigue un gol o día de Irún, cando xoga, fai un partidazo ese día, despois deso xa, claro, xa estábamos preto do mercado invernal, desaparece, xa non xoga máis, e vaise para Salamanca, si que é certo que en Salamanca non a cheira, por así decirlo. Milito é en clave Arenteiro, o que xogou... Non iba nin convocado en Salamanca. Pero que estamos falando en clave Arenteiro. Se eu teño que valorar tamén en Salamanca, teríame que ver hasta os partidos do Guijuelo. No. Milito hoy es como el señor Barnes en ese capítulo de Los Simpson, que está como medio drogado y la gente va a pedirle cosas. ¿No veña, seguimos, Darío. Puxen un tuit despois do partido contra o Sestao: o amor xorde cando menos o esperas, tan impredecible como aditivo, tan simple como un cruce de miradas, un sorriso cálido ou mermo a calquera volta de calquera esquina nunha noite de verao. Pero que non esperaba era topalo nunha mañá de invernía en Sestao, un vídeo que dura 20 segundos no que Berardochi entra ao campo e ve cartón amarelo. Pois este vídeo vi uno 35.000 personas. Ojo. Y pocas me parecen. É que xusto era o que iba a decir, eu xa me quedo que é o resumo da tempada, sale Berardochi, é que non tarda 30 segundos. Comedia fina. Sale ao campo, ainda non se colocara prácticamente de lateral izquierdo, a partir de un tiro de 2 metros. De feito sigue correndo, sí. Está correndo hacia o lado cando fai a entrada, que estou vendo o vídeo. Uno de noi. Por la espalda, 2 metros sin balón, mete unha patada nos tobillos que se saca roja. A John Echaniz, por certo. Bueno, veña, vamos a seguir, veña, dalle. Acabamos a parte defensiva. Imos co medio do campo. Curro Rivelot. Pues me da para un 6,5, 6, 7, no sé, por ahí. Pues un jugador que en cuanto se le dio un mínimo de continuidad después de una lesión grave y de no tener ritmo de competición, se ve que es un jugador válido para la categoría. No me da para ser un jugador importante, no me da para ser un jugador titular, pero me da para ser un buen suplente de garantías, con mucho trabajo, y además de que, bueno, a Curro lo considero uno de la casa, uno de los que... quiso vivir el pueblo, quiso empaparse de lo que es este equipo, este pueblo y a tope, y ojalá sea aquí o en otro lugar le vaya súper bien. Carlos. Con Curro teño o conflito interno de que sempre o comparo con respecto á súa primeira volta do seu primeiro ano en segunda federación, que penso que foi o seu mellor rendemento como xogador aquí na segunda volta. Perde a titularidade, en según que momento o equipo xa estaba ascendido, entre unhas cousas e outras, entón seguramente tampouco se pode analizar, e despois lesionase moi cedo, o ano pasado non volve xogar. Dá a sensación de que ese xogador que vimos en segunda, pois non vai ser o xogador o Curro de primeira, pero sí que penso que pode ser un perfil aproveitable, como di Gonzalo. Entón, para min a temporada de Curro, tendo en conta iso e loitando contra os meus propios prexuicios, pois voulle dar un 6. Para min Curro é o claro exemplo de que hai xogadores que se aproveitaron porque se acabaron poñendo por necesidade. Doulle todo o mérito do mundo a Curro porque non é fácil salir desa lesión e pouco a pouco, paulatinamente, ir mostrando non ese nivel que tiña antes,
pero sí unha mellora moi notable partido tras partido. Para min, por todo eso, por ese espírito de sacrificio e esa superación, doulle un ben, doulle un 6 e creo que a nota que merece o bo de Ribelot. Sí, pouco máis que añadir. Aprobado para o señor Furrido. Pois agora imos con Martín Solar. Martín es un 6 por rendimiento inicial y por expectativas. Martín Solar viene a ser una de las piedras angulares de este proyecto, viene con cartel, hace un inicio de temporada sobresaliente y de repente desaparece. No sé si por una cuestión física, si por una cuestión de confianza, una suma de todo, pero probablemente si la temporada de Solar la hiciese Curro, le daría una nota mucho más alta. Pero eso, por expectativas, por estatus, no me da más que un 6. Carlos. Sí, o mesmo razonamento, doulle un 5. Penso que na segunda volta, e esta é a sensación que teño eu, que non quero dicir que o faga ou non, ou que sea necesariamente así, pero penso que na segunda volta se borra. Penso que a nivel de actitude pois deixa moitas cousas que desexar. Un xogador que ten moito talento, un xogador que viña a culto, un xogador que perdón, según se dicía nos mentidoiros, chega ao Clube Deportivo Arenteiro despois dunha negociación bastante importante tamén con Clube Deportivo Lugo, entón chega cun estatus de xogador estrella, sin moito andaxe, e o seu rendimento na primeira volta alinease con eso, pero na segunda volta desaparece por completo. Para min é un ben alto, non chega notable por eso, por un pouco que comentades, pero creo que non é tanto responsabilidade del que na segunda volta non aparezca a mellor versión de Solar. Creo que é outro tema, pero bueno, eso non chega notable, pero para min é un ben bastante alto, un 6,5 lle daría o bo de Solar. Darío? O mesmo, non teño nada máis que añadir. Creo que foi unha ida espectacular, pero na segunda volta un pouco floxa, aprobado. Bueno, pois nada, vamos por un dos que seguramente pois saca unha nota bastante alta, non? Como é o bo de Tarsicio Aguado, Tarsi coñecido no mundo do fútbol. Lo que llevo diciendo todo el año, no es el mejor, pero sí el más importante de la temporada del Clube Deportivo Arenteiro, un 10, un aplauso, poner en valor lo que hizo durante el año también fuera del campo, de lo que decía antes, de empaparse, de dejarse ver, de tomarse una caña, de siempre tener una sonrisa para todo el mundo. Los jugadores como Tarsi son los que legitiman este proyecto de Clube Deportivo Arenteiro en primera ref. 10, matrícula de honor, lo que se os ocurra me parece bien. Carlos. Sí. Eu dinlle a semana pasada o título de xogador máis valioso. Outro 10, senón un 11 para Tarsicio Aguado Arriazu, de Murchante. A verdade que non hai nada que... Para mí non hai nada que criticar, como, joder, levamos ata agora todos os xogadores dando pavo en vez de zanahoria, pois Tarsicio non pode facer eso. Para min é tamén un sobresaliente, non lle vou dar o 10 porque para min só hai un 10 nesta plantilla, pero bueno, para min ten a segunda nota máis alta que un 9,5, 9,75 o que irades vos. Porque para min o 10 só hai un, non por outro tema. Sí. Sobresaliente para min tamén, un pedazo de xogador que cando estaba no campo notábase moitísimo. Un pedazo de xogador e un pedazo de persoa que se enterou no pueblo, ese tipo de xente, ese tipo de xogador que se leva o cariño do pueblo e que nada, sobresaliente. Vale, pois nada, imos con Adrián Cruz. Un 4,5. Es que yo honestamente, cuando lo vi en el campo no lo vi mal. Y a día de hoy sigo pensando que tendría que haber jugado un poquito más. Entiendo que hay muchas cosas que me pierdo, de vestuario, de entrenamiento, de estado físico. Me da para un 4, no sé. Igual estoy siendo muy optimista por el cariño, pero
Contarme. Carlos. Juncal. Que podemos decir de Juncal? ¿Qué podemos decir del amor? Que podemos decir de Juncal? Ahora, visto con perspectiva... Espera, Carlos, espera. Debería existir un grupo de WhatsApp neste planeta que incluíse a Carlos, a Raúl Jardiel e a Adrián Cruz Juncal. Solo digo eso. O tema con Juncal, que en perspectiva, ahora miramos para atrás, Juncal, desde este podcast especialmente, chegámos a pintar como esa ferramenta para utilizar en campos complicados, non? Cando era difícil practicar un fútbol, era cando Juncal tiña que aparecer. E o paradóxico do asunto é o que digo, Gonzalo, que cando xogou, pois tampouco é un xogador que dixeses, pois está baixando o nivel do equipo, por culpa súa. A min gustaríame haberlo visto xogar máis, a verdade. Penso que o seu mellor partido foi o primeiro, nese tramo no que é a ferramenta esta, o Super Saiyan 3 para xogar en campos onde practicar o fútbol é imposible. Penso que despois baixa o nivel. Ese primeiro partido que foi Sestao, pode ser cando marca un gol. Foi na segunda parte, salindo no descanso. Entra no descanso, estaba eu ali e... Aquela segunda parte foi... Lembro ese lunes siguiente que foi o MVP de todos os cantineros que estaban este lunes e que incluso chegaron a pedir dimisións se o partido siguiente non era titular o do Juncal. Correcto, houve algún que outro monográfico este ano, como houve monográficos de Roma, e aquí neste grupo gusta moito poñer o foco, neste podcast, poñer o foco en cousas que non teñen moita importancia. Nada, só por aquela segunda parte en Sestao, doulle un 6 a Juncal. Venga! Eu aprobo o señor Juncal cando a principio de ano non o quería no plantel, a min calou unha boca, creo que cando xogou fixou bastante ben, sí que é certo que ten ese punto negro o día de Zamora, pero bueno, cousas que pasan nun campo de fútbol, pero chapou por Cruz Juncal e un 5, un aprobado para él. Pois eu hasta estaba pensando darlle un rozando notable, cerca do 7, 6,75 vou dar. Carallo. Sí, porque creo que aquí a clave desto está un pouco nas expectativas que tes do señor Juncal para esta temporada. Visto que logrou a temporada pasada, as expectativas estaban excesivamente baixas, non? Pero xa refiro a expectativas a que tipo de xogador queres cando renovas a Cruz Juncal, non? Pois dicías aquí un líder dentro do vestuario e que despois que che aporte cando che pode aportar pois esa veteranía, esa calma e como ben dixestes vos, é que non se sentiu que caía o equipo cando saliu. Se pretendíamos que o señor Juncal con 37 tacos estuvese facendo o que está facendo o seu primo, pois non é así. Se tuvéssemos esta expectativa, pois sería un suspenso, pero... Bueno, pois... Despois habría que valorar se queremos un xogador que poida xogar tan poucos partidos. Ocuparon a ficha para eso. Eso sería aparte, pero sabendo que non iba a xogar moito, vou dar un 7, que cojones? En definitivas contas, de media sale un ben bastante alto ao señor Juncal, así que desde o vestuario sempre o califican como tipazo, non aluden o seu rendimiento futbolístico, senón as súas cualidades como persona. Así de disociados estamos. Imos con Tiago. Tiago, xogou Tiago en Club Deportivo Alenteiro este ano. Eso. Na primeira volta, non? Pouco, non? Moi pouco. Tiago, no da para... O sea, recuerdo... Yo le voy a poner un suspenso gordo porque recuerdo un partido en el que entra en el minuto, no sé, 83, vamos a suponer, y hay una contra del equipo rival, no recuerdo ni el equipo, y baja Ferreiro, que llevaba todo el partido bregando como un cabrón, y llega a hacer una cobertura mientras él baja trotando todo el campo, y ese día recuerdo haberme enfadado mucho. Entonces, bueno, pues no sé, un 1, un 2, un 0,5, lo que decidáis. Me parece bien. Vale. Carlos. 50 minutos xogou na primeira volta, Tiago, en total. Ese partido que diste, Gonzalo, penso que é ou contra o Osasuna ou contra Barça B,
que é un partido no Carenteiro, eses 2 partidos domina, 2 partidos seguidos na casa, ali en novembro, nunha racha un pouco mala, e ao final acabamos empatando e perdendo. É un 0 para Tiago, pero sí que é certo que no Bergantiños faino ben, na segunda volta, na segunda federación. O mellor dos Bastante cedidos é do que mellor rendimento deu, así que, pois, ten contrato para o ano, se mostra o nivel do Bergantiños, pois é un suplente xeitoso, se non, pois, non hai moito que rascar. Para min é un suspenso e sen máis comentarios. Sí que é certo que, como di Carlos, que en Carballo fai moi boa segunda volta e o Gallá pois volva con esas ganas e ese ritmo. Darío. Suspenso, xa non aporto nada máis. Vale. Pascu, Alba, Gonzalo. Dato mata relato, 10. Bien. Xogadorazo, Pascu Alba. De feito, pode ser que na segunda volta sexa o único ou un dos poucos que sube ao nivel con respecto á primeira. E ten moito mérito cando o resto do equipo caese. E Pascu para min xoga mellor a segunda volta que a primeira. Non só en números, sino tamén en participación no equipo e en botarse o equipo á espalda en según que partidos. Para min tamén é un 10 Pascu. Sí. Para min é outro como Tarsi, 9,5, sobresaliente para Pascu, rendemento por riba das expectativas, nada máis que decir, chico. Ole por ti. Sobresaliente, 9 podo lle dar paña. Perfectamente o de Pascu. Imos con Marquitos. 0. O sea, Marquitos al final, pues un jugador muy querido, un jugador con talento para ser un buen jugador, como ya demuestra el año pasado hasta la lesión, que bueno, nos consta que tuvo algún problema de salud, etcétera, pero bueno, al final hay que juzgar lo que se ve en el verde, no aporta nada, mala actitud, sale cedido y toma alguna decisión también fuera del campo, que a mí no me gusta tampoco demasiado meterme en eso, pero bueno, no puede estar tu equipo jugándose la vida y que estés sacándote fotos en otra ciudad con otra camiseta y viendo otro partido. Sin más, un 0 y mira, ponía ahora en su despedida del Compostela un hasta pronto, pues bueno, pues eso, si allí es donde quiere estar, que lo disfrute. Carlos. 0 e o hasta pronto gustaríame dar eu a él. Non me gustaría que Marquitos continuase o ano que ven en Clube Deportivo Arenteiro, a verdade. Ben, eu suspenso, evidentemente, doulle un 2. Suspenso 2. Vale, perfecto. Bueno, aquí vamos con outros dos destacados do ano. Espera, antes de pasar ao seguinte, enlazando co que dicía Gonzalo, pasa moito na NBA, nos deportes americanos, suélese dicir moito de non eres tan bo como para comportarte desta forma, non, ou non tes tanto talento como para comportarte desta forma, pois é un pouco así como Marquitos, sempre non é novo para nós, que é unha persona con, digamos, personalidade, valga a redundancia, díscola, así un pouco máis excéntrico, así un pouco máis ao mellor que destaca no vestiario de Clube Deportivo Arenteiro. Non sei, o verao pasado, se vamos ao season final da temporada 1, dixen literal que Marquitos tiña que ser capitán general de Clube Deportivo Arenteiro este ano, e mira o que estamos dicindo agora 365 días despois. Para min acabou o ciclo de Marquitos tamén no Arenteiro. Claro, y por apuntar una cosa más, tuvo a Fran Justo apostando y defendiendo, tuvo a Javi apostando y defendiendo, tuvo el paraguas de Alex, se acabó, amigo, se acabó. Llegará un director deportivo ajeno a estas amistades, a este grupúsculo orensano, se acabaron esta clase de jerarquías y este chico, pues lo dicho, si no estás a la altura del escudo, puerta. Vale, siguiente, David Ferreiro. Pues el mejor jugador de la historia del Club Deportivo Arenteiro y demos gracias al universo porque sus padres sean de Baños de Molgas y no de Alicante, porque si no, no podríamos estar ni cerca de haber disfrutado de un jugador así. ¿Nota? 10 plus, no sé. Vale. Carlos.
Sí, como dixen a semana pasada, Tarsicio é o xogador máis valioso, pero Ferreiro é o mellor xogador do Arenteiro, pois se non, se digo que é o mellor xogador do primeiro grupo da primeira federación, pois seguramente tampouco exagere. Seguramente o último gran servicio de Álex Vázquez na dirección deportiva conseguir que este fenómeno, este virtuoso do esférico poida disputar un ano máis en Clube Deportivo Arenteiro. Así é, o verano pasado disputábamos o fichaxe entre Arenteiro e Ourense Club de Fútbol. Alex foi quen o trouxo para aquí. Trouxo para aquí o mellor xogador da historia do Club Deportivo Arenteiro, este ano vímolo. Para min este, perdón, para min este é o 10 máis plausible, é o meu 10, é o MVP da temporada, pero de lonxe. Sí. Non hai máis. MVP da tempada, sobresaliente para o David Ferreiro, e como dixo Carlos, creo que non me quedaría corto se digo que o mellor xogador da primeira vez, para mí foi o mellor xogador que viu por Espiña. Perfecto, aí queda don David Ferreiro. A hostia, non, cando xogaba de electrón libre, non, cando estaba aí especialmente xogando por dentro, máis que de por banda, e cando viña a recibir atrás, cando se movía polos lados, balóns en largo de Diego, os controis estes espectaculares que facía. Cando Ferreiro xogaba como electrón libre, era o Arenteiro na súa máxima expresión, digamos. Era un base en baloncesto. Sí, tal cual. Era un base en baloncesto. Espectacular. Imos ahora con Jaume Cuéllar. Me da para un 6, ¿no? Destellos. Lo que esperas dun extremo díscolo, ¿no? O sea, momentos en los que está con la flechita para arriba, pues mucho desborde, llegada, ritmo. Los días que no está, pues más apagadito, fallando, tal. Bueno, no sé, un 6. Me parece probablemente lo mejor de lo que vino en Navidad. Viña, saliu rebotado de Clube Deportivo Lugo. Eu ainda así, pois como falamos aquí no especial mercado que fixemos ata as 12 da noite en xaneiro, eu penso que vos tamén tiñadelle moitas esperanzas a Jaume Cuéllar. Pensábamos que era un xogador que podía rendir ese perfil de xogador que busca redención, que busca volver a encontrarse a si mesmo. Eu tiña a expectativa esa e penso que non foi capaz de chegar aí. E penso que tampouco foi capaz de convencer a Jardiel. Nunca foi titular indiscutible ao largo desta segunda volta. Destellos, como dixo Gonzalo, voulle dar un 5 pola atitude que mostrou en según que partidos, que sí que penso que lle deu esa sangre ao equipo que lle necesitaba en certos momentos. Para min é un 6, é un ben. Creo que se hubiera tido un pouco máis de confianza e un pouco máis, xa non só súa, senón por parte do míster, e hubiera tido algún minuto máis, creo que sería un xogador incluso moito máis importante. E para mí un xogador que é aproveitable, que aínda é novo. Recordemos que só ten 23 anos e que bueno, que un xogador, como xa dixen, lamento boliviano, moi interesante. Así que nada, para min un ben, un 6 para o bo de Cuéllar. Dari? Pois eu creo que un 5. Sin máis. Quizás esperaba máis do que debería. Aprobado logo? Sí. Sergi Esteban, o rapaz que chega dende o Valladolid B no mercado invernal. Yo qué sé. Un 2, un 3 también. Los ratitos que sale no le veo nada y no sé, poco más que decir. Otro de esos jugadores que no fue capaz de convencer a Jardiel, y que los ratitos que lo vimos, lo que te salía de la boca era que entendías al míster, ¿no? Perfecto. Carlos. Gonzalo, que llevamos pedir a un xogador de 20 anos que era suplente no Valladolid en segunda federación. Ya. Sabe? No sé, no contesto. No. Vale. Fixo un bo partido, 10 minutos vos. Nun partido que remontamos, perdíamos 0-2, 2-2, penso que foi se está o mellor na casa. Se está na casa. O único que lle vin, pero non
non convenceu a Jardier, non, nada, no, NSNC. Sí, para min é un suspenso, claro, non dos máis baixos, pero sí, un 2, quizáis. 2, suspenso. Bueno, entramos nos últimos 5 xogadores. Imos ir con que gusta aquí moito o piñismo. A min tamén, evidentemente, ainda que non sexa piñista. Diego Gómez. Non flipedes. Diego es un 9 y no es un 10 y yo no me quito de la cabeza que es uno de los motivos por los cuales también, aparte de Javi, que el equipo se cae, porque Diego era muy, muy, muy importante en la presión junto con Pascu, ¿no? En ese inicio de presión para poder ir un poquito más arriba y no tener que ser un equipo tan reactivo. El inútil de Fernando Soriano es una de mis mayores pesadillas diarias, tanto por su gestión del Depor como por su gestión de este caso de Diego. O sea, te llevas a un chico que lo iba a jugar todo, que iba a ser capitán general aquí para jugar 4 ratos en Coruña, que juegue por delante del Cristian Herrera, no sé, no entiendo nada. Una pena para el Arenteiro, una pena para el chaval, una pena para el Depor, una pena para todos. Me sale un 9 y lo dicho, tengo la certeza de que si hubiera terminado aquí la temporada, nos hubiéramos salvado más holgadamente antes y el chico estaría mucho más formado este año. Carlos. Salimos todos perdendo, especialmente el, porque el tendo 19, 20, 21 anos o que necesita é xogar, a primeira volta é moi boa, e para min Diego Gómez é un caso, para min foi un baño de humildade a título personal, é unha primeira volta teño que recoñecer, e dixeno aquí no bar varias veces que sí, que lle poñía moitas ganas, moita atitude, pero realmente pensaba que non lle estaba dando equipo eso que ao mellor vos e que víades e vos comentábades, eu non o terminaba de ver, que na segunda parte da temporada, na segunda volta, o equipo caese, estou completamente de acordo en que penso que Diego nese lado dereito botouse moitísimo en falta. Un xogador con grandísimo potencial, pero que obviamente a estas alturas da súa carreira necesita xogar. Como con Javi Moreno, se me preguntades en xaneiro, pois ao mellor daballe un 6, agora ca perspectiva que dá o tempo e vendo a foto dun xeito distinto, pois teño que darlle un notable, un 7,5, 8. Para min é un notable moi alto e non lle dou o sobresaínte porque non acaba a tempada. Entonces, bueno, un xogador que creo que este caso, esta xestión do caso Diego Gómez é o fiel espello, reflexo do que é o Deportivo a día de hoxe. Creo que aí está reflexado nesta xestión como podes facer que un xogador que a principio de temporada entendes que non contas porque velo aínda verde para a competición, pois 20 partidos despois evidentemente non vai pegar ese acelerón para que este xa para o teu equipo, sabendo incluso que non lle vas dar os minutos que son necesarios para que o poida chegar e acabar de alcanzarlo. Entonces, creo esos cambios en el 90, en el 89, en el 92, eran hasta cada cambio de esos era ofensivo para el Arenteiro, sí. Era ofensivo para el chico, era ofensivo para todos. Para todo. Entonces, creo que nesta operación, en esta xestión, está moi ben reflexado que ahora mismo o Deportivo, grazas ao Deportivo por poder disfrutar aquí 20 partidos, pero creo que se hubiera acabado a tempada, hubiera sido polo menos un 9,5 a altura de Tarsi e de Pascu, e hubiéramos feito un favor a nós mesmos e un favor ao Deportivo chegando un xogador neste xuño ou xulio a Coruña pois máis feito e con máis rodaxe. Acordade vos do seu último partido no Arenteiro, penso que foi en Segovia. En Segovia que está en 5 ou 6 xogadas de ataque, 4 cagadas clamorosas e ao mellor un gol e unha asistencia, é dicir, espectacular. E fallou un penalti. E fallando un penalti, pero en todos os lados, super activo e penso que ata ese momento un dos xogadores que máis desborde, máis regate estaba facendo por partido ou en total na competición. Botouselle moitísimo en falta. Sí. Darío. Eu notable alto sobresaliente, creo que o seu debe era o gol, dixámoslo aquí un montón de veces que
aparte que se notaba, ¿no? Que estaban desquiciados, bueno, non sei exactamente se desquiciado, pero impaciente porque non lle chegaba ese gol, e pudo ser o seu debe. E creo que como Javi Moreno incluso subiu de nota unha vez que marchou porque o que che daba a Diego Gómez non o conseguimos suplir, esa presión, ese despois ese dribbling que tiña por banda dereita que atraía a moitos xogadores, evidentemente eso non conseguimos na segunda volta, así que notable alto sobresaliente o de Diego. Notable, notable. Notable queda a nota final, xa non entro a valorar nada do Deportivo, porque xa Piñita. Bueno, imos entonces... Solo CDA. E gol. Solo CDA. Imos con Enol, exacto, e gol para os alenteiristas. Enol, pues otro 10, ¿no? Al final un chico que llega a prueba, que se lo gana en pretemporada, que se lo gana durante la pretemporada, y al final, como todo en la vida, son expectativas y percepciones. Un chico que en banda de delantero, lesionado con el tobillo, que decían que infiltradísimo y siempre lo da todo, siempre, no sé, una de esas piedras sobre las que edificar la temporada que viene. No sé si me da para un delantero titular de primera red para una temporada entera, pero sí que me da un jugador de muchísimas garantías, de máximo esfuerzo y del que me alegro muchísimo que tenga un año más de contrato. Carlos. Mellor a primeira volta que a segunda, non só en cifras goleadoras, que penso que na segunda volta pois só marca un gol, senón tamén penso en participación e incidencia no equipo. Como dixo Gonzalo, ao final a vida pois expectativas, é un xogador que viña a proba e marca ese golardo contra a Segoviana de falta por toda a escuadra, pois, joder, depois fai os partidos que fai, pois deixa unha moi boa imaxe, un xogador moi aproveitable, non lle vou dar un 10, pero sí que lle vou dar un notable, un 7,5 para Enol. Pois para min é un sobresaínte, quizás dos sobresaíntes o máis baixo, por así decirlo, doulle un 9, pero sendo un temporadón o de Enol, sobre todo por un pouco polas expectativas, non? Porque todo eran risas, cando chegamos aquí en verao, que este chico está a prueba, que tatatín, que patatán, bueno, pois colleu o rapaz, puxo o mono de traballo, dixo, aquí estou eu, consigue, creo que son 8 goles, fai un traballo bestial, aínda que na segunda parte non está tan acertado, o traballo que facía en cada partido era unha cousa de tolos, como se pegaba con xogadores. Eu recordo un partido, non me acordo da conta quen foi, que cada acción facíanlle unha falta e apenas lle pitaban nada, pero era unha cousa asombrosa. Entonces, para min, un sobresaínte para Enol. Outro sobresalente por aquí, falábamos de expectativas antes, pois as expectativas de Enol a principio de temporada pois bastante baixas, non? Cando sabíamos que estaba entrenando, un xogador a entrenar, pero bueno, sin ninguna esperanza de, digamos, de recalar aquí nesta tempada, parece que ao final entrenou ben nesa pretemporada, fanlle ficha como a quen, bueno, pois temos aí un xogador que nos pode botar a man, e ao final acaba sendo unha peza fundamental no equipo. Sobresalente pola miña parte tamén, Enol. Perfecto, pois imos xa co dianteiro máis titular, non, deste ano, por así decirlo, como é Baselga. Pues me sale otro 10, ¿no? Al final un jugador que viene bastante discutido, que nos decían, ¿no?, en redes sociales, también con mucha comedia, que nos llevábamos un gran vividor de la noche, patatín, patatán, no sé qué. Vino y es ese jugador que a veces le damos, digo cuando hacemos análisis, ¿no?, y hablamos de que este jugador es la importancia, lo esto, lo otro, tal, no sé qué, pero al final el fútbol es marcar un gol más que el rival, ¿no? Y tener un delantero en primera ref en un club deportivo arenteiro con la capacidad goleadora de Baselga, recuerda que el partido, corregidme que a veces a mí la memoria me falla, que metiera 3 goles haciendo 4 toques de balón o algo así, ¿no? Sí. No sé, es un delantero de estos que bueno, que es difícil que podamos aspirar a un nivel así de jugador el año que viene. Ojalá 10. Carlos. De feito, mira que naquel partido contra o Nasti recordo que fixérame gracia que nas notas eu fora o único que lle dera o MVP a Baselga. A pesar de marcar un hat-trick, seguramente por eso que mencionabas, porque a súa incidencia no xogo pois residual si exclues os goles, pero claro, o fútbol ao final vai de que
pelotiña metela. cruce a liña. É un xogador que tiña grandes esperanzas, con el grandes expectativas, penso que as cumpliu, porque marcou 12, 13 goles, algo así, estando lesionado 12. bastantes. O gran debe de Baselga penso que é a súa fragilidade, que é algo que xa coñecíamos todos físicamente, pois é un xogador que sufre, estuvo lesionado 2 ou 3 momentos aí na tempada. Bueno, ao final é o que marca o gol tamén, ese gol, ese escorzo contra a Real Sociedade que nos dá un pouco a salvación, non? Non lle vou dar un 10, pero sí que lle vou dar un notable alto, non chego ao sobresaínte tampouco, pero un 8,5 para Baselga, porque non é fácil eso, marcar máis goles na temporada, e especialmente ter esa, como aquí dixemos, ter esa capacidade de ser dianteiro máis artista, de non ter a necesidade imperiosa de estar sempre en contacto co balón para marcar. Para min tamén é un sobresaínte, é un 9, para min está a altura de Nol, non? Creo que eso, Ferreiro, Talsi Pascu e Baselga e Nol sería un pouco como quedan os meus sobresaíntes con ese 9. Pois eso, non podo engadir moito máis do que xa dixechen desde el, xa o coñecemos, é un home que pois se atén vai na enchufela, iso que sí que lle costou un pouco ao principio, sobre todo acordome ese día de Balaídos, onde ten dúas ocasións moi claras, e máis as dúas, pero bueno, despois foron chegando os goles e completou unha tremenda tempada, así que sobresaínte para min, 9 Baselga, e parabéns para o dianteiro. Sí, eu un pouco máis que dicir, un dos máximos goleadores da categoría, un dianteiro nato, Baselga sobresaliente un 9, podo llegar perfectamente, 9,5, así que nada, aí queda sobresaliente para Baselga. Pasamos ao siguiente, o grandísimo Luis Fernández. Pues creo que es el 0 más 0 de toda la temporada. Volvemos a lo de siempre. Expectativas. Bueno, yo creo que los piñistas al final tenemos un recuerdo hiperbolizado de Luis Fernández. Venía de hacer buenos números en Polonia, se le presuponía veteranía, se le presuponía muchas cosas y madre de Dios, madre de Dios. Pero no ninguna de las. Yo no soy capaz de entender, por ejemplo, si este chico te cae el último día de mercado en la Uceira y apuestas por él porque tienes las mismas referencias que tengo yo. Que a priori es un gran fichaje. Claro, pero a donde yo quería ir a llegar es que este chico no puede estar entrenando 3 meses contigo y que lo fiches. ¿Sabes lo que te digo? O sea, si a ti te llama el representante el día, el 4 de enero, 6 de enero, no sé cuándo cojones cerraba el mercado, y te dicen, oye, que si quieres tienes a Luis Fernández mañana allí. El mercado estaba siendo malo y dices, venga, apuesto porque tengo en la cabeza lo que puede ser este chico. Pero este tipo no puede estar 3 meses entrenando en la Uceira, que tú veas lo que hay y que lo firmemos. Me parece una cagada terrible de Alex y de Jardiel, de los dos. Carlos. O como dixo Darío un día analizando Luis Fernández, xogador de gran intensidade, de gran actitude. Para min a cagada é facerlle ficha, tal cual. É que como hostias lle podes facer unha ficha a un maula desta categoría despois de 2 meses entrenando? É que me parece, vou usar esta palabra de xeito deliberado, pareceme unha neglixencia prácticamente. Sí, doctor! É que é tal cual, puxo o exemplo perfecto. Si te chama o día que fixemos o directo ás 11:45 da noite, a 15 minutos de peche de mercado, oye, Luis Fernández Teijeiro, la preferente, 15 goles en Polonia, 24 goles en non sei cuánto, perfecto, tomamos o risco, pero un tipo que levaba 2 meses adestrando, é increíble, o sea, un menos 2, pareceríame excesivo darlle un 0 a este completo sinvergüenza. Estallouse o señor Carlos, viña con ganas, sí señor. Eu, para min, é o 0 máis absoluto que existe este ano, pero con moitísima diferencia, é pouco máis encadir que do que xa levamos dito de Luis, e non me quero esplayar con este tema. 0. Non, casi choro, pero 0. A que enseñarías a foto aquela?
con Luis. Contigo empezou todo. Qué joven, tío, qué joven el puto Darío. Bueno, pois sí. E nada, imos polo último xogador. Xa chegamos ao final, señores. O Pensei que non señor, chegaba. o dianteiro Nacho Ramón. Pues me sale un 5, porque igual que en aquel primer partido, corregidme otra vez si me equivoco, pero el día de la cagada de Iván Muñoz es el día que él marca un gol, se le ven detalles. Además recuerdo haber visto aquel partido en la Solaina con un pinchito de tortilla. Recuerdo cierto optimismo a pesar del resultado. Un 5. Carlos? Eu quero velo probando. Penso que é un xogador que se lle pode sacar algo de jugo. O mellor non como dianteiro titular, pero como perfil é un dianteiro así máis tanque, non? Se tes unha opción titular máis móvil, se queres cambiar o sino o devenir dun partido, cambiar un pouco a táctica, cambiar un pouco, meter máis balos a olla, máis xogo directo, máis tal, pode ser un xogador aproveitable. Non o vou puntuar porque lesionouse na xornada 3 nada, pero sí que penso que é un xogador aproveitable e non é unha renovación que me moleste nese aspecto. Sí, é un dianteiro que non tivemos este ano, non tivemos ese tipo de dianteiro para, como ben di Carlos, para desatascar partidos, que ao mellor en algún momento sí que nos hubiera habido bastante ben, sobre todo en certos tipos de contexto de partidos de fora da casa e demais. E nada, para min é un aprobado tamén como Gonzalo por ese gol, e bueno, tampouco se lle puido ver moito máis, e nada, esperemos que podano podelo ver recuperado e xa disponible co grupo. Non vou opinar porque foi unha pena esa lesión na jornada 3, así que nada. Nacho Ramón, aí queda sin nota e veremos o ano que ven que tal se desenvolve. Pois nada, aquí chegamos ao final das valoracións. Eso es. Acabamos unha temporada máis, non, Darío? Sí, aquí estamos, unha temporada máis. Casi iba a despedir o programa como despedimos o ano que ven, que volveríamos o día que houvese unha asamblea. Totalmente. Ao final, por obligacións deportivas, tivemos que empezar antes de que fose esa asamblea, pero bueno, vos queredes que teremos... 2 anos, que se di pronto. Sí, aquí estamos 2 anos despois. Season 2. Sí, ahora tenemos unha asamblea pronto porque, claro, teñen que mandaros todo o papel CSD e eso ten que pasar por a asamblea. Sí o sí. Firmamos contrato, sexa como fose para 25, 26. Sí, hai que falar cos patrocinadores e demais, pero penso que sí, que non vai haber problema de cartos. Aí pola sombra xa están chegando correos electrónicos, non? Vexo vos tamén a vos que tamén estades no noso mercado. Tal cual. Veremos. O bar vive, CDA sigue, non hai máis. É unha maravilla estudar, a verdade. Aquí eu, a título personal, estando así un pouco máis lonxe do pobo, a posibilidade de vir aquí a falar, como sempre decimos, de todo e de nada, e de estar así un pouco máis preto de Club Deportivo Orenteiro, pois para min é casi como unha sesión terapéutica, digamos. Estes 2 anos paseino moi ben, pasámolo moi ben, se me permitides falar en plural. E para o ano, pois, máis e mellor, como se suele dicir por aí. Exactamente. Agardemos amenazamos con volver. Sí, no, seguro. Seguro que non entregamos las armas. Non vos librades de nós. A desinformación está aí o tanto do día. Así que nada, Darío, sen máis, non temos máis que contar, xa fixemos todo, despide o último programa da tempada como ben se merece. Pois o lunes que ven non nos veremos por aquí, pero sí que nos veremos, home, durante todo o verano seguro, polas tabernas, polas calles, polas rúas, polas redes sociais, eso seguro que estaremos activos, estamos pendientes a ver quen será o próximo adestrador do Club Deportivo Orenteiro, o próximo director deportivo, e nada, que aquí estaremos
un aniño máis, vémonos á volta das vacacións, como sempre, donde milito. Na cantina. Gracias. Carolina a todo o mundo. Gracias por estar aí. Gracias a todo o mundo. Hoy estoy aquí para anunciaros que he decidido poner fin. Sinto amor por un pobo que non ten nada especial, por non ten nin sequera vistas. Unha carreteira nacional a que danome un franquista a través este desastre de revista. Brutal! Non temos cine nin tampouco praia, nin monumentos que atraian os putos turistas. No seu dio unha boa industria textil, pero con tal amancia é difícil resistir. En Ordes temos un bar para cada catro, ben servidos imos outra cousa non. Queres plutonio enriquecido e non tes onde atopalo, o chocolateiro está aberto todo ano. Ordes, onde?